Bueno, moi bo día a todos e a todas. Gracias por estar hoxe aquí nestas xornadas organizadas polo Concello de Redondela e, sobre todo, organizadas polo Consello da Cultura Galega. Para os que non me coñecedes, eu son Rita Pérez, son a Concelleira de Cultura do Concello de Redondela. E quería darvos a benvida a este sitio tan peculiar e tan querido por nós, polo noso Concello, esta illa con tanta historia, que hoxe as xornadas vai da historia medieval, e tamén con tanta memoria, un lugar idílico, un lugar onde pasaron moitas cousas, sobre todo na Guerra Civil Española, e creo que todos debemos e merecemos saber a historia que aquí ocorriu. Espero que estas xornadas que sean interesantes para vos, que aprendades sobre todo esta historia desta illa, que é moi importante para nós como Concello, e sobre todo que a xente que aquí veña saiba sempre o que aquí ocurriu. Vou a dar paso xa á presidenta que hoxe nos acompaña do Consello da Cultura. De verdad, feliz xornada, e creo que, que o pasades moi ben e que todo sea moi interesante para vos. Moitas grazas. Gracias a ti. Ben, moitas grazas a todos pola presenza, benvidos un ano máis a este ciclo Se Día Meu en San Simón. Devo comezar agradecendo a disponibilidade do Concello de Redondela e a súa acollida na persoa da súa Concelleira de Cultura, Rita, tamén a Xurxo Martínez, que anda por aí atrás, que realmente é do Servicio de Normalización Lingüística, pero é a persoa que recorremos continuamente para organizar cousas nesta área, e non só. E aos relatores e relatoras que aceptaron o noso convite para formar parte da xornada de hoxe, de maneira moi especial a Francisco Prado Vilar, que cando eu chamei para ver que organizáramos unha xornada con esta temática, pois inmediatamente se puxo o labor e aquí estamos hoxe. Desde logo tamén a todas as persoas que nos acompañades hoxe aquí, que con entusiasmo real ao pouco de abrir a inscripción estaba completa. Por tanto, grazas tamén porque esa resposta instantánea tamén anima moito a seguir programando. Esperamos non decepcionarvos. E tamén a todos os interesados e interesadas que quedaron fora, pero que podrán seguir todo o que aquí hoxe se fale, porque nos gravamos todas as nosas intervencións. Cando estamos en lugares como este non podemos retransmitilas por streaming, pero naturalmente os vídeos quedarán subidos á nosa página web, como todas as nosas actividades, e poderán logo consultarse o día a hora que cada un teña a ben. A illa de San Simón realmente é un lugar que está vinculado ao propio Consello da Cultura Galega, porque xa desde hai moito tempo, se nós temos agora 42 anos, pero foi un lugar escollido para celebrar aquí, sobre todo, simposios internacionais e foros de debate sobre o porvir da cultura, sobre as axendas europeas de cultura, etc., por parte dos equipos que nos antecederon. Pero realmente no ano 19 foi cando iniciamos este ciclo Se Día Meu en San Simón, co Concello de Redondela, sempre moi disposto a esa colaboración, e puxémoslle como nome ese inquipit do único poema que coñecemos de Mendiño, que só por ese poema é un dos grandes poetas da literatura universal. Se algún día conseguiramos ter máis poemas de Mendiño, pois teríamos tamén seguramente máis coñecemento daquele medio. Estamos no mar de Mendiño, na illa que está cargada de historia, como decía Rita. Está cargada de historia, de emoción, de lírica, de traxedia, de memoria. Realmente, se miramos para a illa de San Simón,
Cando nos pasamos, cando vimos pola autostrada e pasamos aí, vemos a enseada toda, coa illa de San Simón, semella un lugar idílico. Tamén os que viñamos de Pontevedra cara a Vigo, miramos para a illa de San Simón, parecíanos unha illa de xoguete, con evocacións sempre moi positivas, moi emocionantes, moi estéticamente elevadísimas, etc. Pero realmente é todo menos un lugar idílico. Si é unha illa inspiradora, apartada, solitaria, escollida por iso como para unha ermida, logo un pequeno mosteiro, para apartarse nesta illa do mundo, escenario de batallas navais e de saqueos, tanto de buques de guerra como de piratas. Aí estaba a illa de San Simón o día que ardeu o mar, estaba aquí no medio, cercada por grandes ondas, que grandes son, tan grandes e tan insalvables que a namorada está pensando en morrer no alto mar. Lazareto, en Sant Antón os doentes sen cura, e en San Simón os que ainda tiñan algunha esperanza, pouca, en calquera caso, campo de concentración e campo de exterminio, colonia de educación e descanso para os cadros franquistas, que tamén tiveron o seu naufraxio, fogar de auxilio social para a formación de nenos, sobre todo alfos de mariñeiros, que estarían aquí internados, supoño. En fin, como idílica non é. Cando lle propuxemos ao Concello de Redondela iniciar este ciclo, quedamos xa de acordo en que un ano tocaba a Galicia medieval, representada de maneira espléndida por Mendiño, pola súa cantiga e por esta illa, e que outro ano tocaba esa outra memoria máis tráxica, máis triste. E así imos no Rosel de Mendiño, unha cita cada ano. No Rosel de Mendiño, no ano 19, iniciamos o ciclo coa cultura medieval á luz das novas tecnoloxías, seguindo nos anos impares, porque era un ano si, un ano non. No ano 21, que eran os 800 anos de Afonso X, pois naturalmente tocaba a música afonsina en Galicia e a pegada de Afonso X na música galega. No 23 seguimos coa música. O título era Ecos medievais, a voz e a arpa, testemunhas e transmisoras da alma do pasado, que ademais coincidía nese ano con que era o ano de Martín Codax, poeta do Mar de Vigo, e acompañamos a xornada aquí na illa con que logo a tardiña tivemos un concerto na vila de Redondela. Este ano toco o Programeo Iluminado. Nos anos pares, nun exercicio de memoria e de homenaxe, o ano 22 non se puido, perdón, o ano 20 non se puido facer nada, todos sabemos por qué, pero no ano 22 falamos dos legados desde a dislocación, falando dos que conseguiron sobrevivir e exiliarse, e os legados que deixaron, sobre todo en América, tendo en conta que ademais era o ano de Florencio Delgado Gurriarán, e, por tanto, do exilio mexicano, sobre todo. No ano 24 falamos de algo que importa tamén agora moito neste momento, porque está aí tamén no debate público, que son os lugares de memoria do franquismo, os lugares de memoria da represión franquista, con San Simón como un exemplo casi insuperable disso, non? E no ano 26 esperamos volver con algún tema que ainda se nos irá ocorrendo, pero tamén nesta liña de memoria democrática. Moitas grazas a todos. Doi a palabra a Francisco Prado Vilar para que presente a xornada de hoxe. Moitas grazas, presidenta. Para min é un absoluto honor
pois que me propuxera coordinar estas xornadas, como sempre, neste marco tan increíble e tan complexo como é o da Illa de San Simón. Quixera agradecer tamén ao Concello de Redondela polo patronazgo que fai destas xornadas. Cando me propuxo a presidenta organizar estas xornadas en torno aos códices medievais, pois eu inmediatamente pensei en xente que admiro profundamente e que teñen feito investigación pioneira nos últimos anos sobre diversos ámbitos da cultura galega e dos códices. Entonces, para min, o programa que temos hoxe é a Champions, realmente, de estudosos sobre os códices medievales, e realmente inviteinos porque quero escoitalos tamén. Entonces, coincide ademais que unha vez que este programa e que aceptaron a invitación, deronse unha serie de circunstancias na que creo que hoxe van falar aquí de moitos elementos fundamentais da cultura galega que son absolutamente inéditos, desde a primeira ponencia hasta a última, hasta o taller, que conclúe con este concerto no que vamos a aprender todos a cantar coas mans, como fixeron na época do mestre Mateo no século XII, e que están estos personaxes que son antecesores de todos nós, petrificados en pedra nos fragmentos do coro que estamos agora reconstruindo, sostendo pergamiños e sostendo coas mans cantando. Entonces, así vai a ser o arco do programa. Empezamos con Rocío Sánchez, que acaba de sacar o que posiblemente se vai a convertir, como sabemos aqueles que conocemos o proceso de creación, a monografía máis importante sobre o Panteón Real da Catedral de Santiago. E temos a sorte de que recén salido do prelo vai nos dar aquí algunhas das pinceladas que se conteñen en ese libro. Despois continúa Rosa María Rodríguez Porto, unha gran especialista da Universidade de Santiago en manuscritos alfonsíes e en outros manuscritos como a Crónica Troiana, o Códice Calistino, e tamén é un honor tela aquí, continuando con estes elementos inéditos sobre grandes obras, grandes códices dos que creíamos saber todo, pero que realmente quedan moitas cousas por saber e investigación pioneira que se vai a presentar aquí hoxe. Despois, Jorge Jiménez, que é o que adoptamos como galego, que ven de Zaragoza, pasando por Salamanca, un enorme especialista tamén en códices iluminados medievais, que vai a meditar sobre os fragmentos e os desplazamentos. Maravilloso que se poda facer no ámbito de unha illa, non? Donde estes desplazamentos están tan presentes, e tamén da textura do tempo, que é, como comentaba a presidenta, o que está pasando tamén nesta illa, donde cronoloxías humanas, cronoloxías de longue durée, dinámicas de todo tipo confluen aquí en este espazo xeográfico tan especial. E xa pola tarde, pois eu vou presentar as últimas investigacións do meu equipo, algúns están aquí presentes, da nova reconstrucción desta obra fundamental da cultura universal como é o coro do mestre Mateo. Ensinaremos un vídeo con un aspecto da reconstrucción do coro que é totalmente inédito. Van a ver vostedes por primeira vez. E tamén outros elementos importantes da investigación sobre o seu programa iconográfico e o seu diseño escenográfico. E concluiremos con Isaac Alonso de Molina, un gran musicólogo que está resucitando este modo de cantar coas más e co corpo, e que estou emocionado por telo aquí porque coñezo o seu traballo, coñecémonos por videochamada e ven desde o Conservatorio da Haya, é un luxo telo aquí para revivir con nós este modo de creación musical e artística. E nada máis, moitas gracias a todos, sobre todo polo interés nas xornadas. Estamos emocionados humildemente porque se esgotaran as plazas tan pronto, e vamos a disfrutar da xornada. Gracias. Moitas gracias.
Antes de abandonarmos a mesa, deixando a Francisco que conduza xa a xornada de hoxe, quería saudar os participantes na Residencia de Creación Literaria e Traducción que están aquí na illa como residentes e que nos acompañan. É un placer tervos connosco.